Os socialistas de Pontevedra propoñen 21 bonificacións cun triple obxectivo. En primeiro lugar, o redistributivo. Entre as propostas de carácter social estarían aumentar a bonificación no IBI para vivendas de protección oficial ou para as casas do rural non conectadas ao saneamento. Propoñen tamén a exención na taxa do lixo para familias con ingresos que non superen o salario mínimo interprofesional e a exención na plusvalía das vivendas que sexan entregadas como dación en pago por non poder afrontar a hipoteca. O segundo obxectivo sería de carácter medioambiental, a través de bonificacións polo aproveitamento da enerxía solar máis alá do obrigatorio ou para vehículos híbridos e eléctricos. Por último, o voceiro socialista destacou o obxectivo de que estas modificacións sirvan para a reactivación da economía, bonificando o IBI a aquelas empresas que se queiran implantar en Pontevedra ou rebaixando o IAE no inicio da actividade ou por novas contratacións. En definitiva, son 21 medidas que intentan profundizar, por un lado, no reequilibrio social e, por outro lado, sobre todo, na dinamización económica. Non estamos a falar dunha rebaixa generalizada de impostos, estamos a falar de bonificacións para persoas ou para empresarios ou para contribuyentes que se encuentren en determinadas circunstancias. Estas propostas, que forman parte dun documento aberto, serán presentadas ante os colectivos veciñais, ante as organizacións sindicais e empresariais para non só darles a conocer, sino para que aporten todo aquilo que consideren conveniente. Estas propostas presentaránse na reunión que teñen pendente coa Concellería de Economía para tratar os orzamentos de 2018, coa intención de que sexan tidas en conta o antes posible e puideran ser aplicadas, alo menos en parte, no exercicio 2019.